Cantas veces viches ese capítulo? 23. Luis Iglesia. Actor. Nunca tivo un traballo de verdade. Damián! Este valerá. Que fas? Pero al ataúde. É Luis Iglesia. Carmelo Matalobos. Cuido dos mortos, das A familias. funeraria existe porque lavo os cartos con ela. Morra o conto. O caso foi que o tipo non estaba morto. Eu tratei de salvarlle a vida, meu pai ferroulle un tiro, a min chamoume miña xoia. Chefe, é un inútil, é que non o ves. É o meu fillo. Quero seguir respetando o meu traballo, quero que o respeten e, de paso, que me respeten un pouco a min tamén. Que carallo, que non é tanto pedir. Ti naceche para liderar o clan, para mandar en toda a miña xente. É sen protestar, Ceci. A próxima vez que me chames Ceci, arrincoche os collóns cunha culler. Custoume moito conseguirche o casting, así que vas ir. E se non quero? Entón deixarei de ser a túa representante e daquela xa non hai ningún motivo para que veña a visitarte. O meu nome é Luis Iglesia e veño facer o casting para ser Irmandiños. Corrente. Mateite. Que fai aquí Luis Iglesia? É un pouco un grandilla do pasado, non? Precisamos un xefe. E agora o xefe este. Se escapas, van te matar. E se quedas e segues dando pena, van te matar tamén. E cando acaben contigo, isto vai parecer unha carnicería. Porque todo o mundo vai querer o teu posto. Mira que estea ben atendido. Ele é máis a súa familia. Que pasada, o mesmísimo Carmelo Matalobos na miña casa. Que queres? Son Damián Canosa. E preciso a túa axuda.